perseguíronos con sangue, detivéronos con sedín, torturáronos con escousa, encarceráronos en caos, xulgáronos sen xustiza, paseáronos sen piedade. Así os mataron, e impuxeron o terror, e impuxeron a calumnia, e impuxeron a falsificación, e impuxeron a censura, e impuxeron o silencio, e impuxeron o esquecemento, e así trataron de rematalos. Contra o exterminador das súas vidas desfeitas e contra o esquecemento injusto do silencio cómplice, queremos manter viva para sempre a memoria galega das vítimas do fascismo en solidaridade con todas as comunidades do mundo que padecesen calquera ditadura do terror. Porque como aquelas vítimas queremos liberdade para sempre, porque por aquelas vítimas para sempre quereremos xustiza. Porque a realidade é o desexo, paz para sempre.